de outra forma. Eu seguirei estando aquí, porque eu vou ser alcalde 25 anos máis. Así que contas comigo durante 25 anos. Así que seguiremos porque querido Antonio e todos os membros da banda, dedicar recursos a unha banda tan excepcional é un privilexio, créeme. Porque cando un alcalde dunha gran cidade como Vigo, hai que decidir que cousas sí, que cousas mediano, que cousas non. E dedicar recursos a esta banda ten unha rentabilidade musical excepcional. As galas que facedes, os concertos que facedes, a forma na que facedes música. Pero teño que decir que a mí o que máis me gustou de todo o que se escoitei foi este pasodoble que acabo de escoitar. Teño